¿Cómo salgo? ¿Salgo bien? Pumi, ¿qué estás poniendo? ¿Qué? ¿Hora qué es? Moi boas, balomaneiros e balomaneiras, e benvidos a este de Volta a Media especial CESA. Como vedes, hoxe cambiei de acompañante porque vamos facer pois un formato totalmente diferente para analizar o que acontece aquí en Murcia coas seleccións galegas. Así que me acompaña nesta ocasión Santi Garrido. Moi boa, Santi. Que tal? Boa noite, María. Bueno, como vos digo, cambiei de compañeiro porque Santi vaime axudar a facer os análises do que aconteceu na xornada para as nosas seleccións. Así que imos empezar xa. Bueno, pois como dicía, imos comezar facendo un pequeno análisis para que saibades o que aconteceu hoxe en torno ás nosas seleccións. A selección xuvenil feminina caía fronte á Comunidade Valenciana. A verdade que foi un partido pois case sen opcións. As da Valenciana saíron coas cousas moi claras e non lle puxeron as cousas en ningún minuto fáciles ás nosas xogadoras, o que rematou cun resultado pois en contra. Pero bueno, temos aí unha previa preparada do partido de mañá que se veñen cousiñas, E nada, xuvenil masculino, Santi. Xuvenil masculino, 28-28, un partido de moitísimos altibaixos, un partido no que quizáis Galicia foi superior xa dende o inicio do mesmo, non? Que se mal non me lembro, un 6 no marcador nos primeiros minutos do partido, e onde tivemos incluso unha posesión para poder sentenciar o partido e poñer máis dous cun xogador máis de campo, e que non fomos quen de poder materializar. Eso xerou un contraataque, unha primeira oleada do equipo visitante que materializou, e ainda teñamos unha última posesión na que errou Juan, o noso pivote, e que pudo supor esa ventaxe dun gol ao final. Un partido, insisto, de moitísimos altibaixos, no que quizáis as sensacións a nivel de motivación, a nivel de predisposición e a nivel de activación dos chavales foren moi boas, o cal de cara a mañán e as seguintes xornadas pode ser determinante, e onde quizáis temos que calmar un poquinho tamén os nervios en función de cada un dos momentos do partido, pero moi boas sensacións, María. E bueno, temos declaracións do porteiro Avián. Bueno, pues soy Avián Rodríguez, portero de la selección juvenil de Galicia. Acabamos de terminar el partido contra Andalucía, empatamos a 28. La verdad es que ha sido un partido complicado. Empezamos dominando la primera parte, nos fuimos al descanso en empate, se nos pusieron por arriba en la segunda parte y conseguimos volver a remontar. Estuvimos controlando casi toda la segunda mitad y bueno, al final consiguieron un gol fortuito en los últimos minutos y empataron el partido, pero ahora toca concentrarse en el siguiente partido mañana y a darlo todo. Pois aí tiñamos as declaracións de Avián tras este empate. E que aconteceu no cadete masculino, Santi? Cadete masculino, 24-33, menos 9 para o conxunto galego. Un partido no que quizáis acusábamos, non vou falar de nervios, pero sí de tensión. Quizáis os chavales, fruto un poquinho da idade, primeiro partido, saíron quizáis un poquinho, non sei se dicir sobrecitados, pero en fin, un poquinho nerviosos e tensos demais. É un partido que tivo notas moi positivas, participación de xogadores que xa poderíamos prever que ian ser determinantes, e así foi o caso, por exemplo, de Xoán, xogadores como Samu Seijas tamén, no que fomos todo o partido a remolque xa dende o inicio. Na segunda parte ben é certo que tratamos de aproximarnos un poquinho no marcador, fomos quen de facelo, pero un tempo morto de Andalucía tratou de revertir e conseguiuno, non? Co cal, quizáis, penso que a tendencia do cadete masculino vai ser moi positiva conforme avance este CESA, xa que libraron un poquinho os nervios e a capacidade que temos como equipo é sobresaliente, co cal expectantes da trayectoria do equipo cadete masculino. E falas de tendencia positiva, que eu creo que as cadete feminino tamén van a estar aí, porque a verdade é que teño un equipo que hai que velo moi ben de cerca. Nada, suman unha derrota no seu primeiro encontro do CESA, pero tamén moi positivas. Fixeron unha primeira parte moi boa, onde lle apretaron as tuercas aí as andaluzas, pero na segunda, pois,
quizá por desaxustes, fallos de cara a portería, pois fixo que as andaluzas non se viñeran abaixo, apretaran, e claro, cunhas xogadoras tan determinantes de cara a portería, a veces é complicado remontar un partido. Ainda así, destacar a actuación da porteira Irene, que estivo sublime. Eu creo que unha porteira tamén que hai que ter aí moi en conta neste Cesa. E, bueno, eu creo que as cadetes vannos a sorprender. Hai que estar moi pendientes delas, porque teñen moito que ofrecer neste Cesa. E a primeira vitoria que chegou hoxe, Santi. Categoría infantil femenino, efectivamente, marcador favorable para o conxunto galego 13-12. Un partido no que quizáis a nota máis significativa foi xa non tanto a cuestión técnico ou táctica, non, senón a actitude das chavales, das mozas, non? Foi excepcional, a sensación de equipo, a sintonía incluso coa grada, non? E foi un partido moi trabado, caracterizado, obviamente, pola idade, non? Por moitísimas perdas de balón, errores de lanzamento, sobre todo por zonas exteriores, pero un equipo no que na primeira parte Galicia foi a remolque sempre, pero na segunda parte, cando empezaron a encontrar situacións de ataque un poquinho máis cómodas, sobre todo por as zonas exteriores, foron quenes de revertir a situación. Unha actuación na portería excepcional da selección galega e, ao final, insisto, tanto o ambiente que xerouse no pabillón, coa grada, levando en volanda o seu equipo, e máis un poquinho a valentía, a bravura, a osadía incluso das chavalas, conseguimos esa vitoria por 13-12 pola mínima, un resultado escueto, pero moi importante e, sobre todo, moi satisfactoria para todos quienes estivemos na grada. Facía tempo que non vía un resultado con tan poucos goles, a verdad. Pero, bueno, máis 2 para Galicia, a nós vale, non sei? Que siga así. Exacto. E, bueno, os infantís masculino tamén nos sorprendían con esa vitoria. Xa se habían enfrontado a Asturias noutra ocasión, na preparatoria do Cesa de cara a enero, donde obtiveron unha derrota, pero superon darlle a volta neste Cesa e conseguir os 2 puntos. A verdade que unha ledicia para toda Galicia, un equipo que estivo moi compenetrado en defensa, anticipándose, moi acertado en ataque. A verdade que non lle podemos pedir máis aos nosos infantís, porque hoxe fixeron un partidazo. E, bueno, Santi, eu voume despedir de ti porque quero que entre en pantalla un dos protagonistas deste partido para que me conte como viviu en primeira persoa. Así que nada, despídome. Un placer, como sempre. E vémonos mañá, porque mañán tamén temos esta análise. E voulle xa dar paso a Xoel López. Bueno, perdoadme porque son moitos rapaces. Mateo, agora sí, Mateo López, da selección infantil masculina. Mateo, contanos e contalle a todos os que nos están vendo dentro da casa como foi o partido de hoxe. Bueno, foi bastante complexo. Chegamos, entramos, salimos moi motivados, pero bastante nerviosos tamén. Pero unha vez que entramos na cancha xa quitamos os nervios. E, bueno, primeira victoria. Como está o equipo? Como están os teus compañeiros? Están moi felices pola victoria e moi motivados polo seguinte partido. Que tedes o seguinte partido? Contanos un poquinho. Creo que xogamos contra o País Vasco, que son bastante bons tamén. Bueno, vemos que estamos nerviosos porque non estamos acostumados a facer o programa en directo. A verdade que a min é super raro ter a xente ao lado, entendo tamén os nervios son infantís, pero, bueno, Mateo, a tope está Galicia aí con vos. Mándalle un mensaxe a esa afición que vos estuvo animando todo o partido. Pois moitas gracias por animar todo o partido. Pois moitas gracias, Mateo. E, como digo, rematamos aquí o análisis con el e agora vamos a facer a previa dos partidazos que temos mañá, partidos clave para as nosas seleccións.
Pois, aquí, como me vedes, estou acompañada de Vero Pousada, a adestradora do equipo xuvenil feminino. Bueno, primeiro encontro derrota contra a Comunidade Valenciana. Como cheches o partido ti? Pues la verdad que salimos un poco descontentas del partido, más que nada porque no conseguimos encontrar nuestro juego. Ellas nos lo pusieron bastante difícil con esa defensa muy abierta, la que, bueno, pues no conseguimos ajustar el ataque y al final, pues, irte derrotada de 9 en el primer partido, pues hace que te vayas, pues no con muy buenas sensaciones, ¿no? Pero bueno, creo que ya recuperadas, después de hablar con las niñas y demás, y nada, pensando ya en el siguiente partido. Pois, como dicíamos, imos facer a previa dese partido. Aragón, o rival de mañán. Como se presenta ese partido, Vero? Pues al final el rival a batir, empezar con una victoria en el CESA siempre te da una seguridad, que no la tenemos, evidentemente. Entonces, pues nada, llegamos los dos en la misma situación. Ellas son el derrotado de hoy también, así que sabemos que el partido de mañana es clave. Creo que estamos muy centradas en que tenemos que ganar ese partido. Creo que va a ser un partido intenso y duro porque ellas pues van muy fuertes, son muy peleonas. Y bueno, pero no nos queda otra que competirlo y conseguir sacar ese partido como sea. E bueno, como ves as rapazas? Como enganxaron esta primeira derrota? Velas motivadas po partido de mañá? Saben o papel que teñen que asumir mañá? Muy motivadas y saben, y si no lo saben, yo se lo digo desde aquí, que tienen que ganar sí o sí. Al final, creo que ellas se dieron cuenta pues, de que hoy se dio todo lo malo que se podía dar. Al final, creo que nadie se encontró dentro de partido y, bueno, los nervios del primer día te pueden jugar siempre una mala pasada. Vamos a pensar que eso fue así y que Valencia, evidentemente, es un rival duro para ser el primer encuentro y nada, a competir mañana. Pois aquí temos a previa do partido xuvenil feminino. Moitísimas gracias, Vero. Vaslle dar o relevo a Adrián Pumar, seleccionador cadete feminino. Muy bien. Moitas gracias. Nada, a ti. Bueno, como vedes, isto é un directo así moi espontáneo, non estades acostumados a este tipo de volta media, pero como sabedes, pois a xente ponse o meu carón para falar e contarvos de primeira man o que está pasando. Adrián, primeiro partido, derrota contra Andalucía. Sí, bueno, derrota que doi un pouco, pero bueno, tamén entra dentro das posibilidades. Temos un grupo moi igualado. Andalucía sabíamos que ia ser un rival complicado. Bueno, saímos un pouco mal por non gañar, pero tamén con moitas cousas positivas. Penso que hai moito máis positivo no partido que destacar que negativo, así que nada, cargadas de enerxía, mañá unha nova oportunidade. Bueno, eu que tive a ocasión de ver o partido en directo, na máis salir do pabillón, eu xa vi as rapazas preparadas para gañar mañán a Navarra. Sí, sabemos que é importante, un CESA é un torneo que hai que cambiar o chip moi rápido, nada, enseguida, en canto rematou o partido de Andalucía, non pudemos sacar os puntos, pois xa estamos pensando no de mañá. Unha vez remata o partido, xa se acabou, non podemos facer nada, pensar sempre no futuro. O rival de mañán, Navarra. Bueno, Navarra, esta selección vende ser campeona infantil en Santander, por lo tanto esperamos un rival duro tamén, como Andalucía. Penso que o grupo é un grupo exigente, creo que as 4 seleccións somos de bo nivel, que os partidos van ser igualados e hai que pelesar, porque non se vai decidir nada, penso, hasta última jornada. Un equipo que esperamos con defensa aberta, xogadoras internacionales convocadas na promesas. Sabemos que vai ser exigente, pero vamos, estamos confiadísimas, preparadísimas e moi motivadas. Esa é a actitude. Sin dúbida. Pois nada, agradecemosche moito que estiveras un ratiño con nos contándolle a toda Galicia o que está acontecendo no CESA. E nada, xa deixamos que vayas preparar coas rapazas o encontro de mañá. Moitas gracias. Un placer. E nada, bueno, tocaría despedirnos porque xa fixemos o análisis e a previa dos partidazos que non vos podedes perder mañán, pero, como sabedes, aquí no De Volta Media somos moi de sorpresas, así que cada día nestes directos imos coñecer un pouquiño máis os integrantes das nosas seleccións. Neste caso, imos coñecer máis a un integrante da selección cadete masculina, el chámase Pablo Vega. Así que xa lle dou a benvida aquí ao meu carón, Pablo. Que tal? Moi ben. Bueno, como foi o debut no CESA? Unha derrota, pero que sensacións? Bueno, penso que o factor que máis fixo que perdéramos foron os nervios. Estábamos moi nerviosos porque moitos era a súa primeira vez nun CESA.
pero, bueno, ahora temos a cabeza mañá en Cataluña e intentar gañar. Bueno, con atitude, non? Como falaban antes os adestradores dos cadetes e das juvenís. Estades con gañas do partido de mañá? Aínda que sabemos que Cataluña é seguramente a selección favorita, queremos darlle, ou intentalo, darlle mañá a sorpresa. Bueno, nós sempre dicimos os favoritos. Seguro que as outras seleccións tamén o din de Galicia, aínda que nós non o digamos moito, pero eu estou segura que tamén din ojito Galicia, Sí, vendo o partido de hoxe, aínda que sería mal, poden ter medo, penso. E, bueno, como vos dicía, imos coñecer un poquinho máis os nosos integrantes, así que, Pablo, veña, contalle a todos como comezaches ti a xogar o balonmán. Pois eu empecé con 7, 8 anos, non recordo, cando meus amigos xogaban todos o balonmán e dixéronme que deixara o fútbol, que fora probar o balonmano, e eu fun ali a un gimnasio modesto ali da escola a xogar balonmán e acabei afeccionándome del. E, bueno, tes un referente no balonmán, ti? Gustache algún xogador, xogadora? Actualmente, o xogador o que máis admiro e no que máis me fixo é en Luke Steins. Carai, moi ben, moi ben. Xa que é empeñín como eu, é bueno. E, bueno, que máis che gusta de xogar en equipo? Pois, cando estamos compenetrados e competimos os partidos ata o final, penso que nun CESA iso é moi importante, competimos ata o final e ao final acadar a victoria é sempre moi bonito. Pois sí, bueno, contanos pois tamén como cando sabías que estabas seleccionado coa selección galega para vir ao CESA, que sensacións tiveches ti na casa? Dices, que me vou ao CESA coa selección? A mí na casa, cando vin que estaba nos últimos 16, bueno, fíxome moita ilusión, puxeme contento, xa estaba pensando en marchar xa e vir aquí e gañar o CESA. Pois mira, creo que para rematar, eso de imos gañar o CESA, teño esa sensación de quero gañar o CESA, creo que queda moi ben para rematar o xego de volta e media. Así que non sei se me axudas a despedilo, despedimos xuntos a todos, vémonos mañá, non vos perdades este pequeno resumen que imos facer todos os días dende a canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán e, por supostos, atentos e atentas ás redes sociais porque subimos ao minuto resultados ao descanso, resultados ao final, estamos subindo, bueno, a sesión de fotos que vos fixemos onte. O sea, atentos porque temos moitísimo material. Así que nada, vémonos mañá. Chao, chao. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you to put your loving hand out, darling. Riding high when I was king, I played it hard and fast, I had everything. I walked away, you want me then, but easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime. Sí, vamos a ver.